bastante recurrente y de actualidade, non? O tema da lingua galega nos medios de comunicación. O artigo 5 do Estatuto de Autonomía de Galiza reza que a lingua propia de Galiza é o galego e que o uso normal e oficial dos dous idiomas debe ser garantido polos poderes públicos deste país. Ademais, a Lei de Normalización Lingüística establece que a Xunta debe contribuir a fomentar o galego nos medios de comunicación. Cando retornou o PP a Xunta, o fixo cun programa electoral no que se comprometían a desterrar as prácticas opacas sobre a prensa. Prometían que a política de axudas aos medios de comunicación pasaría a ter un soporte legal, como sucede na maioría dos países europeos, e as subvencións e demais aportacións económicas disfrutarían sempre dunha transparencia. Mas agora que estamos rematando esta segunda legislatura, pois non se cumpriu a famosa promesa da Lei de Publicidade Institucional. Levamos, dende o ano 2009, no, que se instaurou a era Feijó, e, bueno, con noticias constantes de inxeccións económicas a certos medios de comunicación. Practicar unha política de asfixia, de acoso e derribo cara aos medios en galego, non exixindo nas súas subvencións aos medios que escriben en castelán e que son os grandes beneficiarios de todos os cartos das galegas e dos galegos. O Goberno da Xunta debe adoptar as medidas precisas para garantir a existencia dun espazo de comunicación en galego que asegura a viabilidade dos medios de comunicación escritos íntegramente na nosa lingua. O Consello de Europa, por medio do Comité de Expertos Europeos, lle deu un tirón de orellas á política lingüística da Xunta a comezos deste 2016. E isto parece recollido no relatorio na cuarta rolda da avaliación de cumprimento da Carta Europea de Linguas Minoritarias e Rexionais. Vale. Destacamos que neste documento o artigo 11, onde explica que os territorios que suscriben a carta están obrigados a asegurar a existencia dos medios nas linguas propias, audiovisuais impresos, fomentando e facilitando a súa creación, a formación das e dos profesionais. Mas isto non acontece coa chegada de Feijóo ao goberno galego, onde as axudas públicas foron drásticamente reducidas, provocando o peche de xornais que empregaban o galego. E dentro do Consello de Europa tamén se sinalan outras carencias que hai coa lingua, sexa na xustiza ou na asistencia sanitaria. E é moi significativo quen recibe todas estas subvencións. No ano 2015, o orzamento da Xunta destinou aproximadamente 182.000 euros en apoio específico ao uso da lingua galega, mas ditas axudas foron a parar na súa maioría aos grandes grupos de comunicación, con centos de miles de euros por utilizar, tan só un 8%, en todo medio, segundo denuncia a Asociación de Medios en Galego. O reparto destas cantidades emana dunha resolución do 15 de outubro do ano 2015 da Secretaría Xeral de Medios. A resolución resolve a convocatoria do 7 de marzo do mesmo ano, onde se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas económicas en réxime de concorrencia non competitiva, nas que non aparece a finalidade das mesmas, nin o criterio para a súa adxudicación, nin concorrencia competitiva alguna. A Xunta debe regular o sistema de subvencións e a discriminar positivamente aqueles que estiveran en galego. E, por exemplo, como pasa en Cataluña, ¿no?, onde a desventaxa competitiva dos medios de comunicación en catalán ou incluso noutra lingua como aranés, ou que era o antigo occitano, é motivo polo que se consideran pertinentes as axudas a estes medios. O caso de Euskadi, ¿no?, onde tamén se destina para consolidación, desenvolvemento e normalización dos medios de comunicación en euskera. Ou parece ser que me vou a ter que ir aos países escandinavos, onde incluso no caso de Noruega se destaca a protección das minorías, ¿no?, sobre todo publicacións escritas en sami, reducindo a posibilidade de monopolios, ou me teño que ir a Suecia tamén, en publicacións con referente en finlandés ou outras linguas minoritarias. No ano 2011, Galiza era unha das comunidades autónomas con maior índice porcentual de xornais por habitante de todo o Estado. Mas isto agora xa non é así. Quedaron polo camiño a nosa terra, non? Que era un seminario centenario, Vieiros, Galiza Nazón, A Peneira, Galicia Hoxe, Xornal de Galicia, de luns a venres, que era un xornal gratuito que xunto coa súa alianza con ADN chegou a ser o xornal coa segunda maior tirada de números despois da Voz de Galicia. E despois, unha vez que se foron pechando paulatinamente, tamén apareceu outro no ano 2012 de Oivo, que tamén tivo que pechar, era un xornal digital e tivo que pechar no 2013. Entendemos que o peche destes xornais puido ser deberse a diferentes causas, pola crise, pola falta de apoios económicos, aos medios en galego, non? A falta de subvencións, sobre todo por marxinar a nosa lingua, según
denuncias dos propios propietarios, da propia Academia da Lingua Galega e tamén incluso da Mesa pola Normalización Lingüística. E os propios académicos lle lembraban ao goberno galego a obriga legal de promocionar o idioma. E tiña que iniciar un proceso de incremento anual e constante do uso do galego nos medios de comunicación públicos e privados para superar a situación de marxinación e confinamento no ámbito cultural. E agora falamos do decreto 126/2006, non? Onde, onde se dota dunha maior sistematicidade e transparencia actividade convencional da Xunta de Galiza, que ao amparo da Lei de Transparencia do mesmo ano instauraba o deber de facer públicos os convenios entre o goberno galego e as outras administracións, empresas e entidades. E esa vía dos convenios é que ven empregando o goberno galego con maior asiduidade para financiar os medios de comunicación. E falamos que prácticamente solo o único éxito que temos de conocer estas aportacións é polo propio rexisto de convenios e incluso polo Diario Oficial de Galicia. Moitos destes fondos que proveñen dos convenios suscritos pola Secretaría Xeral de Medios do Departamento que depende directamente da Consellería de Presidencia da Xunta. E hai dous tipos de convenios. Un, que ten como objetivo o fomento da lectura escrita entre alumnado do ensino público e onde se levou unha subvención de un pouco máis de 350.000 euros que foron a dar os xornais de sempre, Sexa Voz de Galicia, Faro de Vigo, Progreso ou A Rexión. E as propias editoriais, tamén a maioría delas, se beneficiaron do segundo lote, digamos, de axudas, que é o fomento do uso das novas tecnoloxías de información e comunicación entre o alumnado, non? Das mesmas escolas públicas, con unha asignación de 170.000 euros que máis ou menos se reparte entre os mesmos, los de sempre. A marxe dos convenios da Secretaría Xeral de Medios, no primeiro cuatrimestre do presente ano, o Goberno tamén repartiu dende a propia Consellería para contribuir á normalización e á promoción da lingua galega e conseguir que fora maior a implantación do galego nos medios e, bueno, e maior difusión, non? En todos os ámbitos sociais, normalizando o seu uso a través da prensa escrita e das webs dos xornais na súa liña informativo. Mais, para esta campaña, digamos, que invertiu casi 400.000 euros e foron a dar os mesmos. Xa, moi sospeitoso, non? Digamos que a axuda, non, que reparte en concepto de axudas económicas en réxime concorrencia non competitiva tamén, non, onde se reparte unha gran cantidade de cartos. Por outro lado, chama moito a atención, non, que estas axudas, o pouco nivel de exixencia que ten o propio goberno galego, non, nos requisitos do porcentaxe con respecto a escrita en galego, que é mínima, un 8%, é ridícula. E como se debe xustificar, non? Para esa, a justificación para as axudas, pois, con varios documentos que se repiten ano tras ano, sen que ningún dos medios aumente o uso do galego. Informes como unha declaración responsable indicando o porcentaxe do emprego da lingua nas publicacións, informacións ou emisións do ano natural anterior ou da convocatoria e compromiso futuro expreso que vai manter ou incrementar esta durante o ano da correspondente convocatoria. E outra declaración responsable que indica o porcentaxe de publicacións, informacións ou emisións orientadas á normalización da lingua, a defensa da identidade de Galiza, a promoción dos seus valores e a defensa da nosa cultura no ano natural ou da propia convocatoria. Mas tamén hai unha axuda aparte, non, para os medios en galego, que realmente en comparación coas primeiras é ridícula, non? Unhas axudas que inicialmente eran de 40.000 euros no caso anterior e que tamén aumentou a 160.000. Mas, sin embargo, e a diferencia do que acontece cos outros medios de prensa, cos grandes grupos mediáticos, non, na que se subvencionan medios dixitais e radios deses grupos, as axudas aquí só están destinadas ás publicacións periódicas escritas íntegramente en galego. E agora que estamos en ano electoral, bueno, aquí parece que xa choven millóns, non? A Xunta incrementa os convenios cos medios en época electoral, algo que xa aconteceu, sobre todo despois das eleccións municipais do 2015, con grandes sumas, que van a chegar, de momento, ata as eleccións galegas. Entón, polo exposto, non, a proposición que presento é que o Parlamento de Galicia insta a Xunta a promover o proxecto de lei que regule a publicidade institucional e a otorgar equitativamente as subvencións aos medios en galego. Grazas. Gracias, señora Fernández.